Ola, son Xavi, son investigador predoctoral no CITIC en Astrofísica Computacional e vou vos falar sobre por que a Terra é o único lugar do sistema solar dende o cal podemos ver un eclipse solar total. Se temos eclipses solares totales é grazas a que a Lúa pode tapar por completo o Sol no ceo, grazas a unha casualidade cósmica. Se ven o Sol é unhas 400 veces máis grande que a Lúa, tamén se atopa unhas 400 veces máis afastado. De aí que teñan o mesmo tamaño aparente no ceo, e así a Lúa pode tapar o Sol e convertir o día en noite. Se non temos eclipses solares cada mes, é porque a órbita da Lúa e a órbita da Terra alrededor do Sol non están perfectamente alineadas, senón que a órbita da Lúa está inclinada uns 5 grados aproximadamente. De aí que a meirande parte das veces o disco da Lúa pase ou un pouquiño por enriba ou un pouquiño por debaixo do Sol. Soamente cando a xeometría é perfecta, a Lúa tapa o Sol. E isto acontece unha media de unha vez cada ano e medio, pero nunca dende o mesmo sitio da Terra. Para que poidamos ver un eclipse solar total dende o mesmo lugar, temos que agardar de media entre 300 e 400 anos. Razón de máis para non perdernos a vindeira eclipse o 12 de agosto.